non hai festa sen viño. E en Sober, onde o viño se converteu nun motor de economía, o viño ten festa propia. Xa levan 36 anos festexando a colleita do viño de Amandi. Esta fin de semana, Sober converteuse no escaparate no que se presentou a colleita de 2015, unha moi boa colleita, din os entendidos. Foi unha colleita boa, un ano de había moitos que non había tan bon, houve moita cantidad e moi boa uva. Entón, o viño, pois, penso, vai opinar a xente, pero que é un viño dos moi bons, das cosechas moi boas. O bo viño é un recurso económico de primeira. Significa todo. Decir, é o motor do presente e do futuro, sin dúda ninguna. O viño ahora está completamente relacionado co turismo, o enoturismo que se chama. Nós temos bodegas punteiras na súa zona de Amandi, dentro da Ribeira Sacra, bodegas punteiras que reciben moitas visitas ao longo do ano. Tamén é froito de moito traballo. A Ribeira de Amandi non é como en Castilla. Aquí faise todo a por de brazo, de forza. Pero bueno, hoxe melloramos moito con arreglo a outros anos, a eses carriles para subir ou baixar as uvas, hai atomizadores para dar sulfato, están todas as pistas cheas de pista, o 90% ten hormigón, as pistas, ben, mellorouse moito, pero o traballo é duro. O viño da Ribeira Sacra conquista mercados de Asia e Europa, pero ata quen máis produce, segue tendo proxectos. Era unha bodega de 50.000 kilos de uvas, hoxe estamos en capacidade para 4 millóns de kilos. Nunca chegamos a eles porque non hai uva suficiente tampouco. Estamos plantando viñedo propio noso para 1 millón de kilos. Vamos a sacar próximamente unha marca nova de barrica en 6 meses embellecido, que non tiñamos. Na feira do viño de Amandi, os adegueiros conviven con outro dos atractivos de Sober, a cerámica de Gundibós. Esta olería é unha olería tradicional, era de uso. Está basada sobre todo no viño. No viño, na mel, e nos produtos da casa, no que había da casa, barreñós, asadores, cousas destas. É unha olería de uso. A súa peculiar cor oscura débese ao uso de resina de pino, no proceso para impermeabilizar as pezas. Con estes e o resto dos atractivos da feira, é natural que todos queiran volver. A segunda, e vamos vir sempre. Somos do Bierzo. Todos do Bierzo, e gallegos tamén. Todo riquísimo, moi rico. Unha experiencia moi buena. Por eso repetimos e repetiremos. Gústame moito a feira do viño, eh? Está que agora que teña... Sempre o tivo éxito, non? O viño da Amandi.